Nin coroación da raíña, nin bailes na sala bahía, nin desfiles polas rúas. O entroido de Foz adáptase ás circunstancias e caracteriza os establecementos comerciais. Que o Carnaval de Foz é algo moi grande, é de todos, e tamén é un pouco de guiño ao comercio local que está a pasar moi difícil nestes momentos. Fotos de edicións anteriores canda os disfraces que levaban as comparsas enchen de cor os escaparates da vila. Esa idea é recordar todo o que leva o Carnaval de Foz detrás, non? Entón, eses traxes pois, van acompañados en moitos casos con fotografías deses desfiles nos que se ve pois, as comparsas, non? Os grandes grupos no seu esplendor, no seu conxunto. Unha iniciativa do Concello, comerciantes e comparsas para manter viva a chama do Carnaval. Varias reunións telemáticas que tivéramos tamén entre o Concello e os distintos grupos, non, que son os que realmente, non, pois dan ese aire, esa impronta e ao final convirten o Carnaval de Foz en algo tan especial, non? Este sábado no canto do popular desfile de outros anos, o Concello lanzará a través de internet un vídeo compilación de citas anteriores. Emitirase a hora do desfile para que a xente pois teña un entretenimento, aínda que seña na casa, e recorde un pouco o que foron desfiles de outros anos e o que é o Carnaval en Foz, esa unión de todos os grupos. Malia que o entroido de Foz celébrase dende hai 4 décadas tirando do humor, a edición deste ano queda en 39 3/4.